Sergio, estamos camiñando aquí pola praia contigo e con Candela. A túa filla é unha auténtica xefa. Que pasou en xaneiro deste ano con Candela? Saíamos da casa para virnos a dar un baño, para vir ela a darse un baño como outro baño normal e bueno, pois un accidente de coche, pois desafortunado, pois nada, pois troncounos a vida un pouquiño. O pronóstico cando nos chegamos era un pronóstico moi grave. Candela había recibido un golpe moi grande na cabeza, un traumatismo moi forte. Chegaron a dicirvos que teñades que despedirvos da vosa E filla? aí, bueno, pois hubo un momento de moita tensión, un momento de bueno, pois despedirnos, sí, un pouquiño foi esa situación. Isto pasa en xaneiro, pero que a progresión de Candela é abrumadora. É un milagre, casi. No, é abrumadora. Evidentemente nós que o vivimos desde dentro, 3 meses e medio fixéronse nos eternos, como se pasaran 10 anos da nosa vida, por así decirlo. Como é o persoal que te está cuidando no materno da Coruña, no hospital? Son moi buenos, se portan moi bien conmigo y siempre hacen algo para que me entretenga, para que lo pase bien. Os propios servicios médicos da línea que nos digan que isto é un milagro, isto é bueno, pues un caso aparte. Candela está nos dando unha lección a todos. Para andar, foches aprendendo outra vez, dende cero. Sí, un día le dije a mi padre que me pusiera los tenis, que quería andar y andé, no muy bien, pero andé. Que o que máis te apetece volver a facer? Surfear. Rubén, Candela foi a túa alumna e en nada vai a volver a ser outra vez. Sin duda. Estás falando dunha nena que é unha guerreira, sempre foi unha guerreira. Estás falando con a actual campeona de España sub-12, coa que foi subcampeona de Europa, e sempre foi unha rapaza moi traballadora. Como te describirías, Candela? Como é Candela? Me echo para adelante, no digo que no a nada y quiero siempre hacer algo nuevo. Ojalá este caso sirva para si alguén en este momento, estou seguro que sí, que vai haber o caso de algunha familia, algún neno que os teña pasando mal, ojalá que sirva un poquinho de reflexo, non? E para decir, bueno, e por que non? E por que non? Porque nós mismos, agora, anda que se nos vexan moi enteiros, pois hai momentos nos que dudamos, non? Entonces, por que non? Ojalá sirva para un reflexo e un empuxe para moita xente que o está pasando mal tamén.